O crecemento do sistema educativo e a extensión da alfabetización fomentaron a aparición dun público para a literatura e o espectáculo teatral. Consolidouse así a unha camada de intelectuais que detectaron a necesidade de desenvolver un teatro e unha prosa en galego, e unha rede de empresas editoriais que as potenciasen. A pesar de todos os obstáculos, nesta década, a literatura galega vai facer un camiño que non permitirá a volta atrás. Para prepararnos para esta vindeira década, compre coñecer como se viviron en Galicia os 20 do 20. A primeira pedra do proxecto literario e humanístico galego da década será a fundación da revista cultural Nós en Ourense, baixo a dirección de Vicente Risco, que a pensara como o boletín mensual da cultura galega. Risco xuntarase a outros autores importantes do galeguismo como a Ramón Otero Pedrallo, Florentino López Cuevillas, Antón Losada Diéguez e máis tarde Castelao. O vínculo ca publicación darálle ao grupo o nome de Xeración Nós. Xorden neste primeiro lustro novas revistas literarias e coleccións de novelas curtas que ou ben se distribuían cos xornais ou se vendían quincenalmente nas librerías. Céltiga foi unha das que tivo unha vida máis longa. Dirixida por Xaime Quintanilla e Ramón Vilarponte en Ferrol, chegou aos 13 números. Un deles foi Un ollo de vidro, Memorias dun esquelete, de Castelao, en 1922. Máis éxito tivo aínda a editorial Lar, impulsada por Leandro Carré Alvarellos e Ánxel Casal e que entre 1924 e 1928 publicou 40 títulos de narrativa. Lar publicará en 1925 O lobo da xente, de Vicente Risco, e Pantelas, home libre, de Otero Pedrallo. Quizáis porque toda a actividade política estaba suspensa, pódese dicir que a actividade editorial en galego coñeceu un avance cuantitativo e cualitativo moi importante durante a ditadura de Primo de Rivera. Nos 3 derradeiros anos do réxime aparecen varias das obras máis importantes da década. Castelao publica Cousas, a súa obra máis orixinal, en 1926. 44 relatos nos que combina con grande habilidade sintética, debuxo e narración, e do que Vicente Risco dirá que foi quen de inventar un xénero literario novo, as novelas condensadas. Ese mesmo ano, Rafael Dieste publica a súa única obra narrativa, Dos arquivos do trasno, baseada en elementos populares que reelabora intelectualmente. Ramón Otero Pedrallo publica en 1928 Os camiños da vida, o primeiro título dunha triloxía completada por Arredor de sí, no 30, e De Valar, no 35. Con ela pretende narrar a historia de Galicia comezando pola introdución do sistema liberal ca desamortización de Mendizábal até o seu presente. Tamén no ano 28, Vicente Risco recupera o Doutor Albeiros para facer sátira de si mesmo e da sociedade en O porco de pé, considerada a primeira novela galega moderna. Mais non se pode entender a madurez da literatura galega dos 20 sen atender a influencia das vanguardas. O alegre fluir editorial da literatura galega fora desafiado agresivamente en 1922 polos mozos Manuel Antonio e Álvaro Cebreiro ao publicaren o Manifesto Máis alá, un manifesto que rexeitaba con violencia o canon literario existente para comprometerse cunha nova forma de facer literatura. Os seus impulsores queren rachar cos vellos regionalistas que pretenden continuar ca temática ruralista imitando a Rosalía, Pondal e Curros. O pontevedrés Amado Carballo é o creador dunha tendencia vanguardista ligada á paisaxe, o ilozoísmo, na que a natureza cobra vida e desaparece totalmente a presenza humana do poema. Cultivou a súa poética en 2 títulos, Proel, publicado en 1927, e O Galo, publicado póstumamente no 28. Pola súa parte, Manuel Antonio escribe o seu poemario De 4 a 4 en 1928. 19 poemas de estilo cubista creacionista, carentes de rima e ritmo e mesmo puntuación. No contexto da época,
Converterse no gran poeta galego implicaba culminar a tradición anterior e non rachar con ela. Así que o elixido para ese fin non puido ser Manuel Antonio, senón Ramón Cabanillas, tamén chamado o poeta da raza. Cabanillas evidenciara xa o seu compromiso co proxecto nacional das Irmandades da Fala en Da Terra Asoballada, obra de 1917, e adquire o seu estatus precisamente por encarnar a síntese da tradición que o precede, o lirismo de Rosalía, o civismo de Curros e o proxecto de Pondal de elaborar unha mitoloxía autóctona. Isto último faino na saga poética Na noite estrelecida, en 1926, na que trae o rei Artur por vez primeira a Galicia. Este labor de reconstrución do pasado atenderá tamén a Idade Media, especialmente a derrota irmandiña, que será o trasfondo da peza teatral O Mariscal, unha obra fundamental para entender o periplo do teatro galego nesta década, que foi ben distinto ao da prosa e a poesía. En 1919 créase, por iniciativa das Irmandades da Fala, o Conservatorio Nacional de Arte Galega, co fin de modernizar o teatro do país e convertelo nunha ferramenta galeguizadora. Para comezar, encárganlle a Cabanillas unha obra na que a clase alta fale galego e o asunto trate un tema universal. O resultado foi A man da Santiña. Tras este, chegou o drama do Nosiña, de Xaime Quintanilla. A obra cumpría as exixencias formais e temáticas do conservatorio. Estaba ambientada nas clases altas galegofalantes e a intriga comprendía unha trama de adulterio, cometido, iso sí, por unha muller. E a reacción dos sectores conservadores non se fixo esperar. Tal foi o escándalo que a Donosiña nin sequera chegou a ser representada polo conservatorio, aínda que si foi estreada en abril de 1920 no Teatro Jofre de Ferrol con gran éxito de público. O sector reaccionario deserta xa que consideran que o naturalismo é pouco máis que o demo. Desaparece entón o conservatorio como escola e fica únicamente como cadro de declamación da Irmandade ata a súa desaparición definitiva en 1923. O teatro galego era xa unha realidade, como tamén o era que existían dúas concepcións enfrontadas a respecto do camiño que debía seguir. Como resultado de tantas tensións, Antón Vilarponte ficou illado do grupo da Coruña, o que en certo sentido deixou sen guieiro o cadro de declamación. Leandro Carré toma a dirección e cambia o rumbo de vez. O cadro da Irmandade preséntase reorganizado e co nome de Escola Dramática Galega. O afastamento entre uns e outros transformounos en inimigos até o punto de que Carré declinou estrear o drama histórico O Mariscal, de Cabanillas e Vilarponte, a pesar de que xa estaba escrito en 1922. En 1923 chega o golpe de estado de Primo de Rivera, e co novo réxime non atoparemos teatro galego de calidade en varios anos. A este proceso de decadencia contribuiu tamén a política de españolización dos costumes que se impulsou desde o réxime, até o punto de que as corridas de touros convertéronse no eixo das festas locais. O réxime, mentres tanto, intentaba promover a súa propia idea de teatro galego e foi toda unha sorpresa que en 1927 as autoridades amparasen a estrea do poema dramático Margarita a Malfadada, de Herminia Fariña Cobián. Despois de encher teatros en Santiago, Pontevedra e Vigo, Herminia Fariña viuse, aos 23 anos, no centro dun remuíño de xornalistas que a sinalaban como a creadora do teatro galego e pousaban nos seus ombreiros a responsabilidade de que o teatro galego espertase. Mais o corazón do teatro galego latía noutro lado. Cabanillas e Vilarponte lograran sacar á luz a súa obra O Mariscal en 1926 pola colección Lar. 3 anos despois, e convertida nunha ópera con música de Eduardo Rodríguez Losada, estaba preparada para ser representada por primeira vez en escena, con decorados monumentais a cargo de Camilo Díaz Baliño. A data de estrea estaba anunciada para o luns 27 de maio de 1929. O domingo 26, varios periódicos ofrecían reportaxes amplas sobre a obra,
Mais chegado o día da estrea, os coruñeses souberon, ás mesmas portas do Teatro Rosalía de Castro, que a obra fora cancelada por orde da Junta de Espectáculos. O posible prexuízo económico para os promotores das estreas de Vigo e Pontevedra precipitou as dúas estreas nesas cidades. A noticia de que a estrea se realizaría no García Barbón de Vigo coñeceuse só con 2 días de anticipación. Estreouse o 31 de maio e o día seguinte xa estaban actuando en Pontevedra. En 24 horas desmontaran, transportaran e volveran montar os enormes decorados de Camilo Díaz. Todas as autoridades foran convidadas a presenciar o espectáculo. Non acudiu ningunha, e o Mariscal, escrita en 1922, puido verse sobre as táboas, por fin, en 1929.